Diminución do índice de criminalidade e diminución de infraccións penais en Boiro. Así se desprende dos datos analizados esta maña na Asunta Local de Seguridade. O Concello de Boiro celebrou esta maña unha nova sesión da Asunta Local de Seguridade que se convoca de xeito anual para facer unha valoración da seguridade cidadano e municipio e determinar aqueles aspectos nos que se precisa incidir. A Asunta estivo presidida polo alcalde José Ramón Romero. Nela participaron a súa delegación do goberno, Carta Civil, Policía Local e Corpo Técnico Municipal de diferentes áreas. Na xuntanza abordáronse temas relativos á seguridade pública do municipio, sancións interpostas en número de infraccións, tanto durante o estado de alarma, o índice de criminalidade descendeu no municipio durante o 2020 ao reducirse o número de infraccións penais debido seguramente ao confinamento. Do mesmo xeito, fixose unha aposta en común dos datos relativos á situación de violencia de xénero no municipio e acordouse a creación dunha mesa de coordinación específica. Na xunta local de seguridade tamén se trataron e analizaron datos da COVID-19 e incidencia da pandemia no municipio, así como medidas de seguridade e prevención que se foron tomando para garantir que se cumpran as restriccións para o control da situación epidemiolóxica corpos e forzas de seguridade determinaron tamén o establecemento de protocolos consuntos para garantir as medidas de control da cidadanía, acordando aspectos para lograr unha coordinación eficaz entre as forzas e corpos de seguridade, como son o intercambio de información e a realización de plans de prevención e control consuntos entre os asentes.